Buena tarde, damas e caballeros, benvidos e benvidas ao pabillón Vila de Loia de Carballo, onde se disputará a primeira xornada da segunda volta, 16ª xa do Campeonato de Primeira Nacional entre Calvo Siria e Galdar Gran Canaria. Imos a coas alineacións por parte do equipo visitante. Galdar Gran Canaria, número 1, Hugo Manuel Gómez. Número 2, Sergio Vázquez. Número 9, Jesús Alejandro Mendoza. Número 11, Emiliano Manuel Villaverde. Número 13, Adrián Pascual Díaz. Número 16, Saúl Rodríguez. Número 17, Joaquín Molina. Número 19, Juan Alejandro Godoy. Número 23, Carlos Medero. Número 24, Nicolás Diegues. Número 27, Alejandro Castellano. Número 51, Miguel Ángel Hernández. El número 70, Saulo López. Adestrador, Aray Sánchez. Oficial, Alejandro Díaz. Por parte de Calvo Siria, número 3, Aaron Rodríguez. Número 5, Gabriel Castilleja. Número 7, David García Pichel. Aplauso para el número 9, Fran Rey. Número 11, Julián García. Número 13, Hugo Rodríguez Chimpo. Número 20, Diego Antero. Número 27, Mario García. Número 32, Darío Calviño. Número 33, Alex Vázquez. Número 34, Carlos Varela. Número 39, Marcos Amareles. Número 55, Mario Conchera. Número 99, Edu García. Administrador, Adrián Dura. Ayudante, Brais Puñal. Oficial, Manolanzo Pardiñas. Oficial de campo, Bruno Suárez. Dirigirán el encuentro os colegiados do Colegio Asturiano Francisco Fernández Terrero e Daniel Álvarez Gijande. Anotación e cronómetro para Francisco Camino e Paula Calvete. Xogadores e afición, xogo limpo e bo partido. Boas tardes, benvidos de novo neste ano 2024. Feliz 2024 a todos, feliz ano nesta primeira xornada de Primeira Nacional desta segunda volta, xornada 16 entre o Calvo Siria e o Galdar Gran Canaria. Como dicía, comeza esta segunda volta aquí no pabellón Vila de Noia. Hoxe o Calvo Siria presenta dúas boas novas a volta de Fran, a unha convocatoria. Fran Rey, despois da lesión que tivo o ano pasado, e a incorporación a finais do ano pasado, 2023, de David García Pichel. Volve a que é a súa casa, o Carballés, primeira línea. Veremos ao longo do encontro si Dubra decide pois tanto tirar de Fran
que ao mellor algúns minutos para ir collendo ritmo de partido de competición como David tamén despois de tempo parado, pois van tendo minutos para ir encontrando esas sensacións, ir acomplándose ao equipo. E xa teño aquí ao meu lado, pon uns cascos. Estou. O Edil, que tal Edil? Feliz ano. Moi boas, Pablo, feliz ano. Primeiro partido desta segunda volta entre o Calvo Xiria e o Galdar. Primeiro ataque para o Calvo Xiria, primeiro gol para Mario Cancela. Despois dese ataque con desdobramento de primeira línea, ataque para Galdar, golpe franco aí no centro de defensa que o forman Julián e Aaron. Golpe franco sobre Emiliano. Primeiro ataque para o conxunto canario. Sae por fora o pivote Juan Alejandro. Emiliano, acción de Emiliano, a ver, 7 metros por defensa interior de Mario Cancela. Provocados por Emiliano Manuel Villaverde. O encargado de efectuar ese lanzamento de 7 metros vai ser Alejandro Castellano. Na portería Darío. Primeiro gol para Galdar, primeiro gol dentro 7 metros para Alejandro. Vemos que Galdar fai un 5-1 moi impresionante do propio Alejandro sobre Chimpo. Chimpo ten que xogar dende o seu propio campo. Espacio tamén Julián, ten moita presión dese segundo cando non ten pivote. Boa acción no xogo de balón de Julián. Segundo gol para Calvo Xiria. O inicio, os ataques elixidos por o Calvo Xiria para atacar ese 5-1 tan profundo. Bueno, Pablo, xa había un pouquiño de gana de balonmán. Sí, despois de ese parón de Nadal. Eu entre o parón e os compromisos persoais levo moito tempo sen sentarme aquí. Sí, a verdad que xa había ganas de volver ao pabillón, de ver balonmán. E agora parada de Darío, primeira parada para o gardameta Carballés, quere correr o Calvo Xiria. Mario, Gabriel. Vai haber 2 minutos, claro, sí. De Juan, reconoce ese golpe na faciana de Mario Cancela. Primeira exclusión do partido. A ver como se atopan os dous conxuntos na volta do Nadal. Que tal lle sentou o turrón? Comentaba que hoxe o Calvo Xiria preséntase con dúas moi boas novas. Sí, a volta de David, agardada tamén volta de Fran Rey despois desa segunda lesión no xeonllo. Pero tamén hai malas no anterior partido de Territorial, lesionouse no xeonllo dereito Samu Veiga. Sí, xa me dixeron, a ver. Entrou no último momento Marcos Amarelle. Lanzamento de Chimpo. Non somos quen de liberar a enfermería esta tempada. Lanzamento de Chimpo, parada de Saúl. A verdade que non estamos tendo fortuna xa non digo este ano, o ano pasado tamén foi un cúmulo de despropasto, de lesións, de problemas físicos. Este ano, pois xa digo, tamén tema de Jorge, ahora de Samuel. Bueno, Fran xa vemos arrastrando desde o ano pasado. Jorge que creo que pouquinho a pouco vai entrando xa na dinámica do equipo, bueno, que ten arrastra moito. Segunda parada para Darío. Esta xa non contou porque xa estaba pisando, xa sinalaban pisando de Saulo. Que importante é para o Calvo Xiria que seus porteiros se atopen seguros no encontro. Ataque, seguridade do Calvo Xiria. Aaron nos 6 metros, anota, encontrou con facilidade Mario ao pivote. Nos
neste segundo ataque en superioridade sí que fomos quen de anotar 3-1. Galdar que retira o gardameta para xogar esta inferioridade. Subimos a defensa coa presión de Mario e Aaron, tanto a Sergio no centro como a Nicolás. E agora foise con facilidade Sergio Wagner, anotou, recurta ventaxas 3-2. Xoga Mario Cancela, tira dubra Gabriel para que entre Chimpo neste ataque. Calvo Siria, minuto 5, 3-2. Mario, Julián, desdobra Aaron. De Chimpo al centro, Mario. De pernas a defensa canaria, pérdida de balón. balón. Corre Emiliano en contraataque ante Darío, anota por enriba da cabeza de Darío, pon o empate no marcador 3-3. O gol do xa clásico xogador canario. Ataca o Calvo Siria, xa en igualdade. Permuta entre Chimpo e Julián. Lanzamento de Chimpo, bateu na perna pero acabou entrando o balón. 4-3. Galdar que xa recuperou o xogador. Hai perda, hai pasos de Nicolás Dieguez. Corre Calvo Siria, Gabriel. Mario, parada de Saúl, corre o Galdar. Escapoulle, menos mal que escapou o balón a Emiliano porque xa estaba só ante Darío. Julián, anota Julián esa penetración. 5-3. Manda nestes primeiros minutos do encontro Calvo Siria. Intenta empuñar o seu ritmo, mete calma ao equipo canario. Saen os extremos por fora de Galdar, Wagner. Penetración de Wagner, pero hai golpe franco. Boa, o cambio agora. Pareceu Darío de novo. De Darío ese lanzamento de Jesús Alejandro Mendoza. Corre Calvo Siria, Gabriel. Boa defensa aí de Sergio Wagner. El de cambios. Fora unha boa xogada trenzada polo conxunto canario, pero apareceu esa perna no lanzamento a pau curto por parte de Alejandro Mendoza. Importante o que dicías, que aparezca Darío, que pille confianza, daralle confianza tamén á defensa. Sí, porque ademais viña de varios encontros antes do parón, porque as porterías non estaban a... Gol de Diego Antelo, que entrou neste primeiro ataque, xa puido anotar 6-3. Dicía que os porteiros antes do Nadal non estaban a toparse no seu mellor momento. Importante, tanto a nivel persoal para Darío como para a confianza da defensa carballesa. É que é algo clave, ao final o tema de aportación de portería. É unha cuestión de confianza do porteiro na defensa e a defensa na portería, non? Porque podes facer moi bo partido en ataque, pero se en defensa non estás acertado, complicado ganar. Temos o exemplo de onte de España-Croacia. O exemplo está no partido de onte do España-Croacia. Con defensa moi limitada, moi pouca aportación, a portería tampouco aportou tamén, aunque sea tal. Ao final, por moi ben que estés en ataque pouco a pouco, que creo que antes a estadística que era que Croacia solo errou 2 tiros, me parece. É unha de portería a portería, creo que foi. 2 tiros xa unha maior fora, bueno, foi unha cousa... No, a verdad que... Boa parada outra vez de
pero hai 7 metros. Leído porque hai 7 metros. No, a verdad que o de onte non vin ningún partido ese porcentaxe de acerto por parte de un equipo. Habrá 7 metros, volverá a lanzar Alejandro Castellano. Volve a anotar dentro 7 metros, recurta ventaxas, ponse a un gol. Minuto 10, 6-5. Están nos pillando moito en contraataque, a verdade. Xa foi Emiliano dous contraataques, un esbarollo o balón, ora este de Nicolás que sacou 7 metros. Temos que ter moito ollo nesas accións de repliegue, porque estamos nestes 10 minutos, xa nos colleron en 3 ocasións. Golpe franco sobre Mario. Boa, pase de Chimpo sobre Aaron, apareciu a perna de Saúl. Menudo pase se sacou da manga o xogador Carballés. Circulación de Galdar dende o extremo que se vai por fora. Lanzamento fora. Lanzamento de Miguel. Siria, Mario. Non hai nada. El contacto de Sergio Wagner que desestabilizó a Mario Cancela. Balón para Galdar para poñer as tábuas no marcador. Galdar que saca un ritmo bastante tranquilo si acerte con eso. No, si ten a oportunidade corre, ahora sí que non había oportunidade de primeira ou segunda oleada. Toma con calma os ataques o conjunto Gran Canario. Ben esa interceptación de Gabriel, corre Calvo Xiria para Edu, ese pase de Mario, e gol de Edu. 7-5, boa recuperación aí de Gabriel nese pase de Wagner ao pivote. Golpe franco sobre Wagner, hai que ter moito ollo sobre ele, é un xogador moi físico, moi explosivo, sae para tanto punto forte como punto débil. Non ten que ser moi agradable bater contra Sergio Wagner. Saca Galdar, Emiliano. Desdobra Alejandro Mendoza. Pique de perder Emiliano. Momento ahora sí que ganou. El lanzamento fora, pero hai golpe franco previo. Galdar, boa parada de Darío. Protesta Sergio Wagner, corre Calvo Xiria, Mario, jugada individual. Parada. Saulo. La verdad que os colexiados se están permitindo ese contacto, si tes o brazo libre como foi antes de Wagner, deixan seguir, agora foi a Mario. Con orden o propio Wagner neste ataque. Desdobra aos 7 metros, aos 6 metros Nicolás Dieguez, Wagner. Hai pasos. Pasos clarísimos de Sergio. Gabriel, lanzamento de Gabriel, gol de Gabriel. Sigue protestando Wagner esos pasos, di que houve golpe, pero eu creo que quedou un pouco colgado. Además, ese sexto de dar o balón hacia atrás, hacia Emiliano, creo que se acaba por descubrir por completo. Igual o contacto un pouquinho máis tarde do que el... Non, é un contacto que o mellor están permitindo os colexiados. Eu falaba antes do lanzamento, nos pases tamén. Ti si tes agora o brazo libre e podes executar ese lanzamento ou ese pase, se non o executas ben ou quedas a medias, pois dan continuidade e non pitan ese golpe franco. Boa defensa aí de Gabriel sobre Emiliano. Non sei se escoitan os nosos espectadores, pero nós non queremos jumper, non eran para nós.
Non sei de que te estabas a rir ti, Pablo. E aí de novo 7 metros sobre agora foi sobre o pivote sobre Juan Alejandro Godoy. Supoño que seguirá lanzando Alejandro, así é. Boa execución aí, sin amagos, lanzando de primeiras. Volva a anotar terceiro gol para el desde os 7 metros. 8-6. Ecuador desta primeira metade. E vemos que sai no pivote Marcos Amarelle, dándolle descanso a Aaron. Chimpo, lanzamento que se vai por enriba do Longueiro. É o debut de Marcos co primeiro equipo. Estaba pensando, pero hasta creo que sí, Hasta creo que pode ser o debut de Marcos. Mira, como dicías, ao final a baixa de Samu, a lesión de Samu que tuvo no encontro anterior. Sí, pois había tamén, non creo que estea a cousa como para poner tamén a Fran Rey de inicio. Probablemente disfrute de minutos. Wagner, Emiliano, anota Emiliano nesa penetración. 8-7, volves a poñer a un gol. Galdar, Gabriel, Diego Antelo. Vemos que Galdar cambia esa defensa xo aí con un 6-0, pero con un segundos moi impresionante si non ten a pivote. Diego Antelo para Chimpo, perda de balón nese cruce sobre Chimpo. Corre Galdar, estamos facendo os cambios, pillanos, menos mal que apareciu Darío. Gol que doulle o rexeite entre Julián, que non quixo pisar, pero mellor puido haber un pequeno empurrón de aí que ese dentro da área, pero o rexeite quedoulle a Joaquín, que había fallado no anterior lanzamento, poñendo agora o empate no marcador. 8-8. Julián, Diego. Chimpo, Julián, que lle escapa o balón, 7 metros. 8-8, 7 metros para Calvo Siria. A lanzar Hugo Rodríguez Chimpo. Anota entre as pernas o primeiro 7 metros de Calvo Siria. Gol para Chimpo, volvendo a poñer por diante ao Calvo Siria. 9-8. Que lle dá permuta aí a Wagner. Lanzamento e apareceu Darío esa perna. Menuda primeira metade que está a realizar o meta Carballés. Corre o Calvo Siria, Diego Antelo, penetración de Diego, gol de Diego. Diego Antelo. Importante que aparezcan esas penetracións de Diego, que se intente colar entre os defensores, que baixe ese centro de gravedade, porque o equipo canario ten aí moita altura. Diego xa é baixiño, pero ainda así baixa un poquinho máis ese centro de gravedade. É difícil defender para o equipo canario. 18. Pablo, moi bon encontro está a realizar nestes primeiros 20 minutos. Darío Carpiño. Galdar. Aviso de pasivo. Está de su equipo canario para atacar. Lanzamento fora despois desa finta punto débil de Wagner. Corre Calvo Siria, Gabriel. Anota Gabriel. Había parado Saúl Rodríguez, pero o balón acabou entrando. 11-8, volveu máis 3 para o Calvo Siria.
tempo morto do adestrador. Adai Sánchez. Primeiro tempo morto do encontro para Galdar Gran Canaria. 11-8. Pique de chegar ao minuto 20 desta primeira metade. Un encontro entretido en Carballo. Bastante ir por diante sempre neste encontro, que o Calvo Siria se atope cómodo, vai acollendo confianza, ritmo. Vai a entrar un rival, bueno, complicado, que si é certo que o Calvo Siria ganou no partido a primeira volta lá. Non vamos a decir que foi unha sorpresa, pero sí que era un viaxe a Canarias. Un viaxe complicado, sempre complicado. Siria que han ganado o primeiro partido da tempada en Canarias. Falando moi intensamente o adestrador Adai Sánchez, o seu equipo. Volve os equipos ao terreo de xogo. Atacar el Galdar Gran Canaria. Uns cambios. Envía a Sergio Wagner, sí que aparece ahora aí no centro do ataque. Casoado o propio Wagner, ataca Mariano, desde o extremo izquierdo. Unidade no ataque canario. Boa xogada, encontrou moi ben aí Emiliano. Había moito movimento entre os extremos. Había moita circulación, moito movimento en ambos extremos que viñan continuamente a desdoblar. Non houve moi boa comunicación aí para falar dos cambios neses desdobramentos. Encontrou Emiliano a Jesús Alejandro Mendoza nos 6 metros e con unha vaselina recurtou ventaxes 11-9. Julián 7 metros por defensa interior, como sinala o colexiado de Saulo. Vai ser Chimpo de novo. Anota. O porteiro foise con todo, pensando que lle repetía o lanzamento entre as pernas. Hai pasos claros de Jesús Alejandro. Vai Gabriel. A piques de facer tamén pasos, pero houve golpe franco. Gabriel para que entre Chimpo a comandar este ataque. Ataque ahora Thiago Antelo. Thiago Chimpo. Campo defensa ahora de Galdar. Lanzar Chimpo al blocaxe, o balón que queda para o por guardameta para Saúl. Corre Gran Canaria. Por repliegue do Calvo Siria. Minuto 22, ataca Galdar Gran Canaria. Sergio Wagner. Momento, boa blocaxe de Julián. Vaya, salto pegou Darío, pero non chegou, iba moi arriba. Moi alto ese balón. Esa blocaxe de Julián. Nuevamente Galdar Gran Canaria. Escollible as costas Wagner a Edu. Boa definición de Sergio Wagner. Siria y con Franco.
Gabriel entre Hugo Rodríguez Chimpo. Verdad que eu chamo de Wagner, pero na camiseta ten Figueiredo, non sei sinceramente. Sergio Wagner a nivel de Figueiredo. Máis como Wagner, creo eu. Sí. Chimpo para Diego que penetra e anota entre as pernas do gardameta de Saúl. 13-10, grandes minutos agora en ataque do Calvo Xiria. Chimpo na camiseta tamén ten H. Rodríguez. No, no, na anterior. Esta pon Chimpo. Esta pon Chimpo. Sí. Cousa rara. Sí, porque non suelen deixar, non? O tema É bastante exquisito. do tema dos apodos, non? Claro, o cal me parece correcto, non? Wagner para Emiliano. Boa defensa aí de Marcos Amarelle. Ante o ataque de Emiliano. Sí. Aí 2 minutos para Julián. Julián García. Esa acción do Emiliano, 2 minutos claros. Golpeou, non sei se na faciana ou no cuello a Emiliano. Superioridade para o equipo canario. Pase de Figueiredo. E para onde, Darío? Boa parada outra vez de Darío. A Miguel dentro do extremo dereito. Vai a primeira metade, insisto, de Darío. Agora o cambio, atacaremos sen porteiro. Si, pon Chimpo. Confirmamos que na camiseta de Chimpo, pon Chimpo. Pero sí que o dicías na anterior camiseta. Sí que na de... Fai o caso de ver H. Rodríguez. Na túa poñía algo, Pau. Non xogábamos con nombre, creo. Boa acción de Gabriel. Puido haber algo máis, creo eu. Cando xogabas en Cangas, en Asobal... No, aí sí que non era obligatorio. No, Non. nin era moi común, non era común, me refiero. Tamén xa fai 10 anos, Vamos Deso. vellos. Non foi onte. Pero non se levaba dos nombres. Boa acción agora en superioridade, pase de Wagner sobre Emiliano, 6 metros, anota 13-11. Imos vellos, Pablo. Pero sí que a última que xoguei aquí, sí que puñía... Eu sei que non fai moitos anos deso, non me acordo se tiñas nome. Sí que puñía o nombre. 4 minutos. Primeira metade. Boa acción de ataca Chimpo Gabriel, escapoulle balón a Edu, non hai porteiro, e balón que se vai fora de Saúl, menos mal. Calvo Siria, Mario Cancela, Chimpo, Mario, estaba Suárez y Gabriel, pararon. Ataca Saulo. Nada, o árbitro tivo moi claro, non hai contacto como para... Lanzamento de Chimpo, gol de Chimpo. É verdad que están deixando moito contacto, pero bueno, ese sobre Miguel nos extremos, aparte. Sí, que esta tempada, sobre todo, estás vendo que os contactos cos extremos teñen que ser moi limitados. 14-11. Menos de 3 minutos para el remate de esta primera metade. Ataca Galdar Gran Canaria. Wagner, validada, pasos, golpe franco. Se
a ver un Calvo Siria moi poucos goles en contra. Segunda exclusión para Julián. Unos policiados que hai agarrón. Segunda exclusión. Eu vi unha camiseta algo por aí, pero bueno, non sei se foi Julián, a verdad que estaba Aaron tamén por aí. Pero bueno, o pase tampouco era moi bo, non sei, non creo que incidise tanto ese agarrón, pero segunda exclusión para él. Ataca de novo Gran Canaria. O pase de Emiliano sobre Joaquín Molina, anota o pivote. Comentaba antes que o Calvo Siria leva ahora mesmo 12 goles en contra. O Calvo Siria que está sufrindo esta tempada moitos goles. A defensa e a portería pues está a recibir menos tantos. Tempo morto que pide Adrián Dubra. Primeiro desta primeira metade para él. Plantesa Adrián Dubra para rematar esta primeira metade. Será sobre todo algunhas variantes en ataque, tendo en conta que vai a xogar prácticamente todo o que queda de primeira metade en inferioridade. Carase un porteiro, defenderemos con 5. Matas a Galdar. Dubra dando as últimas indicacións. Plantesa Adrián. Buscamos en porteiro. Mira, niña, Mario, Diego e Gabriel. Tenemos para Carlos, Edu, el pivote para Aaron Rodríguez. Porteiro, el balón Diego Antelo. Velocidade, Mario. Boa penetración, ai que pena. Ben xogado por parte de Diego sin balón, pero ese lanzamento foise por enriba do Longueiro. Moi boa xogada Calvo Siria. Un remata dentro da portería. Último minuto desta primeira metade. Emiliano, Wagner, cedendo extremo, anota Jesús Alejandro. Gracias. Últimos 50 segundos. Estamos como non en inferioridade. Gabriel para Diego Antelo, que lle dá cruce a Mario. Cruce este que sobre Gabriel, Diego, Gabriel. Golpe franco. Liña Edu para recuperar o xogador. Últimos 15 segundos. Diego. Golpe franco. Vai a haber 2 minutos. Para Joaquín. Se recupera o Calvo Siria o xogador. Sí. O xogador excluído. Xogaremos en superioridade. Superioridade estos 13 segundos que quedan de primeira metade. 7 metros. Testa ostensiblemente a defensa canaria. Hai cambio na portería, entra Hugo, pois Hugo Rodríguez contra Hugo Manuel Gómez. E anota Chimpo para poñer o marcador neste final da primeira metade, 15-13, unha primeira metade no que o Calvo Siria sempre foi por diante con diferenzas de creo que máximo hasta 3 goles.
acaba con este +2, unha primeira metade no que destacaría o nivel defensivo e tamén a portería de Darío. Apareciu en momentos importantes e doulle esa confianza tanto a defensa como a él. Así que finaliza esta primeira metade con un marcador 15-13. Vémonos á volta. Adeus. Vamos por sorteo. A ver, ya si tenemos muchos premios. Tenemos un pack de merchandising de Calvo Silva e unha camisola conmemorativa do 40 aniversario. Ademais, unha gente temos a Martín chegaba, non lle falta nada máis. Martín e Paula, a ver, Martín, saca un número do pack. Veña, saca un número. Mira, mochila. No vas a hacer trampas, ¿eh? Minutín. 1531. Un 5. A ver. Ahora ganando el público va a saber. Por si alguien no lo sabe, tocó ao pai de Martín. Vale. Eso es lo que se dice los filhos enseñados, ¿eh? Eso es los filhos enseñados. Paisa, por favor. Paula, saca su número de la camiseta. Garba, no me comprobar tu número de tu lugar, ¿vale? Garba, Garba. 1517. 1517. A ver, ¿qué número hay? Suscríbete por aquí. Ganador que venga por aquí. Por favor. Ahora, a ver, por favor, dentro para el Martín, verdad eso de todo, ¿eh? Sandra faccio molta grazia, verdad. Eu polo menos o día que tocou o pai unha camiseta non vini. Vale? Eu dixei que non feito, para que barraran outra cosa. A ver se vais a los premiados. Tongo. E dice aquí a todos mismos, saca este número, perfecto. Premiado, te premio a bolsa, taza, botella, letra, para sacar las fotos. A ver, o ganador da camisola do 40 aniversario. Come, Pi. Tocou yo aquí. Tocou yo aquí a menos de media primera. Bueno, tamén nos vale. A ver, Jimena, número correcto. Aplauso para los premiados. Para Paula y para Martín.
Benvidos de novo a este encontro entre o Calvo Xiria e Galdar de Gran Canaria con un marcador 15-13. Primeiro ataque para o conxunto canario e vemos que debuta esta tempada David García Pichel. Vemos que aparece nese central defensivo, recupera Calvo Xiria, lanzamento de Darío de portería a portería, gol de Darío. Gol para o guardameta Carballés. Ainda non pasaran nin 30 segundos, recuperación despois de escaparse ese balón a Wagner, lanzamento a portería vacía, xa que Galdar está xogando sin guardameta porque está con unha exclusión de Joaquín ao final da primeira metade, 16-13. Ataca Emiliano, boa man de Edu para cortar ese pase de Emiliano sobre Wagner. Saque desde a esquina do propio Wagner. Emiliano, lanzamento en apoio que se vai ao pau. Non hai guardameta, lanzamento de Mario Cancelo a portería baleira. Segundo gol desta segunda metade. O Calvo Xiria sin porteiro. 17-13, máxima ventaxa para o conxunto Carballés neste encontro. O arranque, que é verdad que é grazas a eses dous lanzamentos, a recuperación de balón da defensa, este lanzamento ao pau que lle quedou na man a Mario para anotar con facilidade a conseguir esa máxima ventaxa. Wagner ben defendido por Aaron. A xogar Wagner para Emiliano, penetra, lanzamento liftado que se vai fora. Xa recuperamos a igualdade na pista, recuperou esa exclusión o Galdar, 6-6 en ataque. Manda Chimpo dentro do centro. Por fora Aaron, cambio de posición entre Chimpa e Mario. A piques de robar, así que consigue Saulo, vai só en contraataque ante Darío, anota Saulo. Gol desta segunda metade para o conxunto canario por parte de Saulo, 17-14. Ataca o Calvo Xiria, Mario para Chimpo, a piques de robar Emiliano, balón que sigue nas mans de Chimpo, pase sobre Carlos Varela, pelotazo de Carlos Varela, parada de Saúl. Golpe franco sobre Alejandro. Ataca Galdar para acercarse a 2 goles. Cruce para Wagner. Aviso de pasivo. Has vuelto muy bien. He vuelto. Corre, Kere. Tarde, pero muy bien. Mario. Lanzamento de Mario, gol de Mario. Volvese máis 4, 18-14. Estaba aquí vacilando un dos primeiros do sorteo. Foi total e absolutamente amañado. Xa é coincidencia que o neno saque o número do pai. Eu polo menos a tempada pasada meu pai tomou unha camisola e eu non viñera sobre ese partido, non me acordo porque eso é amañalo, ben. Emiliano, penetración, golpe franco de Mario, boa axuda do lateral Carballés.
acción individual de Wagner, pero o lanzamento que se vai fora. Ataque en superioridade, xa que Wagner quedou no chan despois dese lanzamento. Edu dentro do extremo, e parada de Saúl. Boa de Saúl. Que pena, fora ben xogada esa transición por parte do Calvo Xiria. Apareceu ese brazo de Saúl. Nico. Golpe franco. Seguimos con ese bo nivel defensivo que amosamos na primeira metade. A aportación de Darío na portería. Xa facía tempo que non tiñamos ese nivel, porque últimamente nestes partidos da casa estábamos a recibir un montón de goles. Nos comentaban ao final da primeira metade, non? Que entre a Miura, a falta de aportación da portería, a defensa tampouco é que estuvera ben. O Xiria estamos encaixando moitísimos goles. O Xiria esta tempada está a ser un dos equipos máis goleados da... A pique de perder, así é, baixe de banda ese balón. Sacará David. O Xiria está a ser un dos equipos máis goleados da categoría. Porque é importante recibir os menos goles posibles, non? Entraba a defender, debutaba este ano o retorno de David García Pichel. Dixéronme que anda con uns pequenos problemiñas nun aductor, que seguramente só poida aportar en defensa. E aí o temos dentro do centro. Gol de Edu dentro do extremo. Agora sí que quenda anotar despois dese erro no anterior lanzamento. Nicolás. Golpe franco. Recordar que David García Pichel levaba ano e medio, pode ser. Sí, a temporada pasada non estivo, e a mitad desta, sí, ano e medio. Sen xogar, a actividade física tenía tamén a mínima que estaba dedicando. Sí, pero no, pero sí que se... volver agora a entrar en esa dinámica, en esa... Físicamente vese ao mellor falta el ritmo de xogo, ritmo tamén de entrenamentos. Pero bueno, polo que sei, sí que estaba indo ao gimnasio porque lle gustaba, tamén sí que a máxima dedicación foi aos estudos, pero que... tamén, polo que sei, nestas últimas 3 semanas estaba adestrando como un verdadeiro animal. Porque claro, querese poñer canto antes ao ritmo do equipo, pero claro, levache media tempada de diferenza e eso notase. Poquinho a pouco que vaya coñendo ritmo, mais, sobre todo, agora sí que vou a dar un pequeno chascarrillo broma. Te interesa que só que cobras tamén por partido solo? Por gol. Pena que non podes atacar. Pena, cando me dixeron que non dá, dixen, dios. Pero bueno, hoxe xa, isto xa me dá. O debut xa, hombre, por suposto. Por debut. Para que non saiba, Pablo Iglesias é o, como te denominamos, director deportivo do Escola de Balonmán Xiria. Lanzamento de Emiliano, gol de Emiliano. Que está aí? Mario Pasos. Creo que van a señalar, sí. Pasos claros de Mario García Pichel, de Mario Roncela. Non se entenderon entre a defensa e o porteiro. A duda é, si chega, doulle un pase en salto, pero si chega a caer, é gol, non? O debería. Ao final, o balón colliuno onde foi a infracción dos pasos. Sería unha situación bastante... Veríamos a ver que sinalaban os colexiados. Wagner que anota nese lanzamento, nese 1 contra 1 ante David. Recoñezamos que sería unha situación moi complicada para os colexiados. Porque ao final non... Seguimos polo... Gol de Mario, agora sí. Seguimos polo libro. Tería que pitar, pero tamén hai que conceder entre... Wagner en contra Joaquín, nos 6 metros. Ahora... Xogada de Caldas Gran Canaria. 20-17. 8 da segunda metade. Pon tranquilidade agora o Calvo Xiria. Posición entre Mario e Chimpo. Desliza Aaron. Mario encontra moi ben a Aaron, e ben esa anotación agora
Despois deslizamento de Aaron, 21-17, grandes minutos tamén en ataque do Calvo Xiria nesta segunda metade. Boa finta aí, a punto débil de Juan Godoy ante David. Calma. Chimpo. Saca Calvo Xiria, 21-18. Anima o Vila de Noia. Mario para Gabriel. Intenta penetrar, pero hay golpe franco de Wagner. Por certo, se non compramos a asistencia técnica de Fernando García Michel. Con fortuna nota Chimpo, foise con todo a súa dereita Saúl, o balón que parecía que iba a deter, pero acabou entrando na portería. Volve máis 4. Bueno, non nomeamos a Fernando, pero que hoxe non fixo nada. Dixo preprogramada o streaming, a charrada montena eu, e ele veu ver a debutar o seu irmán, E xa está. e aí está. Ataca a Galdar, Sergio Wagner, Emiliano, Fora o balón, o aviso de pasivo. lento o ataque canario, Emiliano, non vale o gol por pasos. moi atascado o ataque canario. Creo que queda un pase. Vai lanzamento de Emiliano, golazo de Emiliano. Vaya golazo. Emiliano Manuel Villaverde. Saliu Fran, agora estábamos vendo de... Estaba Fran agora na... Foi a volta do central defensivo Carballés. Entrou por David, que é verdad que nas últimas accións defensivas non se encontrou cómodo, superaron con facilidade Mario, boa acción individual de Mario. Como entra Fran no canto de Chimpo. Volve Francisco José Rey Pereira. Bueno, dalle descanso, claro, dubra a Aaron, porque Aaron é o... Ten que xogar tanto en ataque en defensa de pivote. Vai se facer moito, quere que descanse. Está aí David e Fran nese central defensivo. Entrando Fran como David. Delicia enorme volver ver a Fran. Altísimo jugador na defensa carballenta. Ataca Galdar. Emiliano. Vázquez. Aviso de pasivo. Para falta en ataque. Ataque, para min ataque non era, porque se estaba movendo David, pero os pasos para min sí que pareceron que foron contraataque de Galdar. E balón fora. Vai clarísima ese balón de Juan Alejandro Godoy. Despois un magnífico robo de Sergio Wagner. 23-20. Sai por fora Aaron. Julián García. Mario cancela. Intenta encontrar a Aaron. Pero hai boa defensa entre Joaquín e Saulo. Todos contra Aaron. Golpe franco. Chimpo. Chimpo sobre Julián, ben xogado sin balón. Metros. Non valió o gol, sí, por caer. Estaba dentro Julián García. Será Chimpo o que de novo siga lanzando 100% de efectividade para él. Sigue con esa efectividade. Están moi acertados os colegiados.
Sí, a ver, teñen un criterio, tema de falamos na primeira metade deses golpes, agora non hai unha boa colocación en defensa, pillónos aí Wagner, pa anotando con rapidez. Está mantendo ese criterio de contacto, pois. Deixan xogar, Pero esperan a ver que pasa co balón, a ver, deixan a continuidade. Va a ser tamén un encontro sincero para eles, non? Non hai xogadas polémicas, non hai defensas duras, golpes. Encontro moi bonito que estamos a vivir no Vila de Noia. Mario, Rian, Mario. El gol de Mario. Mario Cancela. 25-21. Está sendo o máximo goleador no día de hoxe, está levando o poderío ofensivo do conxunto carballés. Corre, saca rápido Darío despois da recuperación. Edu, e anota Edu. Volve o máis 5 no marcador. Despois desa recuperación, Wagner que intentou facer esa xogada con Jesús Mendoza. Operación do Calvo Siria, sacou ese contraataque. Darío, hai cambio na portería de Galdar. Sai Hugo. E agora 7 metros. Tamén hai troco agora para estes 7 metros. Sae Darío e entra Alex. E seguirá lanzando Alejandro Castellano 7 metros. Sigue anotando o xogador canario. Efectividade por ambos os conxuntos dende a línea de 7 metros. Calvo Siria. Chimpo. Cruce para Mario. Lanzamento de Mario, gol de Mario. Saca rápido Galdar. 7 metros. Esa defensa de Fran sobre Nicolás Dieguez. Sigue con esa efectividade Alejandro. 27-23. Saca Calvo Siria. Mario, a pique de perder. Sigue sendo o balón en posesión de Calvo Siria. Estuvo aí a piques de cortar ese balón Wagner. Chimpo, lanzamento de Chimpo, gol de Chimpo. Venga, aí cambia la portería de Galdar. Agora Hugo. Non fixo tampouco unha mala primeira parte de Saúl. Agora Galdar ten que probar outras cousas. Máis 5 para o equipo carballés. Está co equipo insular. Emiliano. Gol de Alejandro desde extremo dereito.
Intercambio de goles en ambos los conxuntos neste no que vai de encontro. Agora Julián volve a anotar con rapidez. Goles máis 5, ya digo, estes últimos minutos hai intercambio de goles, algo que nos beneficia manter esa ventaxa de 4 ou 5 goles, que nos dé esa tranquilidade para afrontar os últimos minutos. Nicolás para Wagner. Vai ser de Wagner o que lance e anota por enriba de Fran, que xa hai que saltar para lanzar por enriba de Fran. Comentaba a primeira metade, xa que Wagner é un jugador físicamente un intento, muchísimas cualidades. E xa está, sobre todo, nas fintas, aí está claro, agora que vimos neste salto, pero dá moi ben as continuidades, é un xogador moi completo. Dá xogadas moi... Entre ele e Emiliano xeneran moito do xogo do equipo canario. Chimpo para Mario. Cruce para Julián. Este para Chimpo. Amaga Chimpo e golazo de Chimpo. Eses... Estou vendo que hai triple cambio por parte do Calvo Xiria, creo. Pero eses cruces están creando moitos problemas á defensa canaria. Non está chegando ben a contactar, dai que chegar aí Chimpo puidese anotar con ese lanzamento. Menos de 10 minutos para o remate desta segunda metade, remate deste encontro, 30-25 para Calvo Xiria. Boa acción de Wagner. Xogador canario. Creo que é de Cabo Verde, parece. Non lle perde a cara Gran Canaria, mantense aí, é verdad que non é que han de baixar desos 4 goles, pero aviso de pasivo. Mario, parada de Hugo, rexeite para Galdar. Corre o propio Wagner sobre Alejandro, pisando. Clarísimo, Alejandro. Menos mal. Menos mal porque xa notara. Sí, porque xa foi moi forzado ese pase, estaba moi cerca da línea de 6 metros, complicado aí non facer esa infracción de pisar os 6 metros. Ataca o Calvo Xiria. Desdobra Julián. Mario. Golpe franco. Intentando subir un poquinho. Chimpo, lanzamento, gol de Chimpo. Hugo Rodríguez Chimpo. E se non lle saen aí, Chimpo ten moito gañado. Entre ese Chimpo que ten lanzamento, pois dalle posibilidades de buscar calquera localización. Emiliano, que encontra moi ben Alejandro nos 6 metros, 7 metros. Vamos de Chimpo, que é un xogador totalmente determinante. Alejandro seguirá nesa faceta de lanzar os 7 metros. E agora detén Darío. Rompe esa 100% de efectividade de Alejandro. Certificamos por se facía falta un grandísimo partido de Darío José Calviño Rama. Fantástico encontro do Ribeiro Carballés. Cambio na defensa, presiona agora o equipo canario. Parece que o desdoblamento de Carlos, gol de Carlos, pilloulle a espalda a Alejandro. Máxima ventaxa consigue agora o Calvo Xiria, 32-26. Boa resposta do Calvo Xiria a esa variante defensiva de Galdar. Ataca Sergio Wagner. Ben defendido aí entre Pichel e Fran, hai tempo morto do adestrador de Adai. Ten que cambiar cousas. Ten un diferencial
diferencial de -6. Un toque costa arriba, remontado o equipo canario. 2 minutos outra vez de Calvo Siria. Volve a ver ao final unha boa entrada en día desapacible aquí no Vila Noia. Mauro, que temos atendendo ao europeo de balonmán. Al final, Apaixoante Georgia-Suecia. no, estaba vendo aí os resultados. Georgia tamén, bueno, Grecia, Noruega, Islas Feroe, Noruega. E a sorpresa, Islas Bichos, Feroe apretou moito. pois hoxe se vai ao descanso perdendo de 1 con Noruega. Contra quen foi onte? Eslovenia. Eslovenia. Un resultado bastante ajustado. Un pequeno país. Pero había un 10% da población de Islas Feroe outro día no pabellón. Pero a illa vacía. Levan a moita xente, gran gola de Wagner, a pesar do contacto de Gabriel, puido lanzar e anotar. Minutos 32-27. Ahora Julián. Faltan ataque clara de Julián. Agora defendido do propio Julián. Emiliano. Boa axuda de Gabriel, pero considera que estaba dentro de 6 metros, 7 metros, será Emiliano, cambio de lanzador. Claro, tenemos xogador canario. Rima Mopa, hoy combustible Bruno Suárez. Anota Emiliano dentro dos 7 metros. 22-28. Acércase a 4, pide tempo morto dura. Xa que estábamos entrando neses últimos 5 minutos, poder ter outro tempo morto. Poder pedir outro tempo morto se lle é preciso. Se siente aquí o adestrador Caraballés. Sona Rianxeira no altavoz da animación. Animación que hoxe corre a cargo de Javier e Lorena. Non temos a Suso España. E así non me estornudes na caluga. Volven os equipos ao cancha. Atacalo Siria con Chimpo, Mario, Diego Antelo, Aaron, Edu Cousillas, Julián. Sigue con esa presión a toda a primeira línea. Necesitamos movimento. Vemos que Chimpo sai nese extremo esquerdo para poder salir para fora a xogar, como así é o caso. Diego Antelo para Chimpo. Bo cruce sobre Diego, e gol de Diego.
rápido Galdar. Ten que apurar agora nestes menos de 5 minutos para intentar poñer en apretos. Ben defensa agora de Julián, Fran, Gabriel aí no impar. Moi ben agora o nivel defensivo. Nico, lanzamento de Nico e gol de Nico. Ollo porque a ver se non nos levantan a man, xa que ese pase de Darío foi ao centro, non había nadie. Estamos colexiados atentos. Mario para Julián, Diego para propio Mario, finta de Mario e gol de Mario. Volve a resolver moi ben esa defensa presionante o Calvo Siria. Emiliano lanza o pau fora. O pau de Darío, que es el lanzamento que se vaya fora. 24-29, menos de 4 minutos. Con calma outra vez o ataque o Calvo Siria. Presiona con moita mobilidade Galdar Gran Canaria. Edu. Deixalle. A verdad que entrou un pouquiño, estaba pedindo que fora para aí Emiliano, así foi. Sacoulle esa falta en ataque. Wagner, parada de Darío, rexeite para Galdar. Retorcíase Julián Alejandro Godoy. O adestrador Adai que retira a Wagner. En un sinal quizás que non dá por perdido, por así decirlo, este encontro. Quedan 3 minutos, son 5 de diferencia. Emiliano, balón que lle chega ao extremo, paradón de Darío. Ese lanzamento de Jesús Mendoza. Darío que leu perfectamente ese lanzamento, baixe arriba con todo para meter ese lanzamento. Puto menos unha celebración, Dios. Votamos no voto. Berro, acaba de estar facendo un partidazo. Darío, por favor, se coitas este vídeo, celebra os goles, berra. Dios, levanta. Que ti queiras. É que, joder, o partidazo que está facendo, pois ese gran parada. Falaba o non fai moito co teu compadre, con Manu Méndez, que se botan falta, non? Que o equipo botan falta tamén esa garra de Darío. Emiliano agora anota nese contraataque en segunda oleada. Se o partido do Darío o fai Alex Vázquez, estaríamos pedindo incluso calma. Que se contra xa son distintos. A piques de roubar Galdar. Eu creo que Darío ten que... Porque ademais, dende a portería transmite esa garra, esa enerxía a todo o equipo. Non que diste, non? O partidazo que está a facer Darío. Partidazo, daquela, pois... Celebrar algunha das paradas, sobre todo estas últimas, non? Levantar a man. No, o puño levantou, pero, joder... Algo. Repito, Darío, se escoitas esto, hai que celebrar. Dedícanos unha. Dedícanos unha parada. Pasamos os días e dedícame un gol, Darío, dedícame unha parada. Diego Antelo para Mario, aviso de pasivo, gol de Mario. Vela. Último minuto, 5 arriba. Partido. Os 2 puntos que se quedan en Carballo, iniciamos da mellor maneira posible con unha victoria este 2024. Emiliano, blocaxe de Fran. Blocaxe de Fran Rey. Saulo que penetra, balón que se vai ao lateral da portería. Últimos 20 segundos. Vai a rematar este encontro.
Paose no Vila de Noia, remata o encontro. A xente que fai vense arriba. Julián, nota Julián. 36-30, remata o encontro en Carballo, victoria para Calvo Siria. Partido completísimo do equipo carballés, tanto en defensa, en portería, como en ataque. Xente que, xogadores que celebran con Darío ese gran partido que fixo. E o dito, 2 puntos que se quedan en Carballo, primeiros 2 puntos deste ano. E pa semana Queremos dar as rapazas, que non hai novidade. Partido feminino, os rapaces que se van a Colleredo. A ver se non temos que ir a Colleredo. todo dependerá dos horarios. Bueno, un placer. Victoria Vémonos. para o Calvo Siria. Edil, un placer como sempre. Vémonos para a semana. Igualmente, Gracias a gracias. todos vos por estar aí. Adeus. Adeus.